iso así, pero que reivindicamos é que a cornisa, que fundamentalmente o que temos é ganadería, que de unha vez por todas se compense as desigualdades que hai con respecto ao que se cobra na PAC, porque os gandeiros na PAC foron os grandes perjudicados no reparto das axudas. E, como vos decía, no complemento de rentas, que era un tema fundamental a PAC, non se dá entendido nestes momentos, ou non se daría entendido poder sobrevivir sin as axudas da PAC, ou vemos o que está sucedendo en leite. Onte conocíamos os datos do Ministerio de Agricultura, por lo tanto son datos oficiais, non contrastables na página web do Ministerio. O que decíamos, a baixada que se producía no noso país, na media son 6,3 céntimos de baixada con respecto ao mes de marzo, é dicir, de marzo a abril hai unha baixada de 6,3 céntimos en Galicia, pasamos dos 52,40 aos 46,10, o que supón un 12% menos, pero que é máis grave, se sigue incrementando o diferencial con respecto ao resto de comunidades autónomas e con respecto á media de España. Si hasta ahora con respecto a España apenas eran 2 céntimos de diferencia, nestes momentos estamos en 5 céntimos de diferencia con respecto ao Estado español. Sempre cando, claro, aquí temos da media a Galicia, que é a parte xusta. É dicir, son 5 céntimos de diferencia de media o que cobra de menos un produtor galego con respecto á media dun produtor no resto de España. Pero se o comparamos con outras comunidades autónomas, co País Vasco estamos en unha diferencia de céntimos. O País Valenciano 9,6. Ou con Asturias, que hai 8 céntimos. Os asturianos están cobrando neste momento de media 54 céntimos, 54,5. Por lo tanto, hai ese diferencial e por primeira vez se produce a baixada. Donde maior número de produtores hai, a maior baixada de toda España se produce en Galicia. Donde maior número de produtores hai, donde se produce máis leite do resto de toda España. E, por certo, a baixada en esta ocasión, a incidencia especial se fai nos produtores con máis de 700.000 kilos, que baixan máis de 6 céntimos. 6,6 céntimos de media na baixada. Que é o que están dicindo? Que cuidado, porque aos produtores, os grandes produtores deste país, se lle inflige un doble castigo. Porque durante estes últimos anos, tanto a industria como a administración estuvo incentivando a incrementar a produción e, por lo tanto, a crecer, e os colle en unha etapa de amortización de inversións que estuveron a facer nestes últimos anos, e, por lo tanto, van a ver como non só se les baixa unha media de 6,6, sino que incrementan o endeudamento que tiñan con respecto a anos anteriores. Por lo tanto, os xoves deste país son os que van a subir un castigo máis rigurosos. E o que decimos é que temos que rematar de unha vez con todas con esta prerrogativa das industrias, prerrogativa discrecional das industrias de baixada indiscriminada de precios do leite. A media do que vai a percibir de menos un produtor galego con respecto ao que estaba percibindo no mes de abril é de 3.500 euros ao mes. É dicir, son 17 millóns de euros o que van a cobrar os produtores galegos con respecto ao mes pasado de menos. Isto é insostible e, además, é absolutamente impresentable. Sobre todo, cando o mensaje das industrias é permanentemente que nos temos que igualar o que sucede no resto da Unión Europea. E non se preocupan por igualarnos o que sucede no resto de España. Simplemente, o que queremos é que nos igualen a media de España. Non é explicable o que está sucedendo. Por lo tanto, vamos a ter un instrumento válido, potente, para correxir esta desigualdad que existe con respecto ao resto do Estado español, que é a comisión de estudio que se vai a poner en marcha nos vindeiros días no Parlamento Galego e que foi aprobada, refrendada por todos os grupos políticos, incluído o que sustenta o goberno. Por lo tanto, ese ten que ser un punto de inflexión para impedir que se sigan utilizando este tipo de comportamentos de baixadas, donde máis se produce e donde máis produtores hai, porque seguimos desaparecendo o mismo rito de produtores. Desapareceron casi 25 en este mes entre abril e marzo deste ano e vamos a seguir ese ritmo. Por lo tanto, é insostenible que sigan desaparecendo 300 explotacións. E o que é necesario é que se articulen mecanismos legislativos para modificar. A propia comisión ten que ser un bo instrumento para que eso suceda e erradicar de unha vez por todas
ese diferencial. Queremos saber cal é o resultado das inspeccións que se estuveron facendo nas industrias, que se actúe con todo rigor e, sobre todo, que por parte da Xunta de Galicia se articulen mecanismos para evitar este tipo de comportamentos por parte das industrias e ese diferencial que se sigue, esa autopista que se sigue ensanchando en canto a diferencia de precios entre Galicia e o resto de España. Na que eu non estaba previsto na roda de prensa e que si entraré e comentaré un pouco, que son os datos que publicaba o Ministerio con respecto ao tema do leite, que é un tema trascendental para o noso país, para Galicia, e o primeiro é o tema da PAC. É dicir, a razón de facer a roda de prensa é porque o pasado luns, este luns, remataba o prazo de presentación de solicitudes e, por lo tanto, contamos con datos, non? Datos de incremento do número de solicitudes, dos 21.000 solicitantes de toda Galicia, como moi ben decía Javier, máis de 5.000 son de unións agrarias, se presentan, vamos a ser, sin ningún género de duda, a primeira entidade tramitadora das axudas PACs en toda Galicia, máis de 100 personas tramitando, 30 oficinas gestionando PAC en Galicia. O decía Javier, máis de 300.000 recintos, máis de 29.000 DNIs introducidos nas solicitudes, non parece que sexa o modelo que todos decíamos en canto a simplificación da burocratización que tiñan os produtores e gandeiros en este país. Mais ben, o contrario, estamos prácticamente no último ano, 27 remata o período PAC 23-27 e a burocratización está encima da mesa, é dicir, a tramitación é bestial e vai a máis. Por qué? Bueno, porque nos non só trasladamos profesionalidade na tramitación das PACs, sino que ademais o facemos no período de tempo completo, é dicir, a partir de agora chegarán os requerimentos, hai entidades que pechan e, polo tanto, teñen contratado o personal exclusivamente nestes 3 meses e, a partir de aquí, o resto o vamos a ter que facer as entidades que tramitamos. E, por certo, vamos a ser os primeiros e vamos a tramitar máis que todas as asociacións e organizacións agrarias deste país xuntas. Eses son datos reais, da importancia e do peso da tramitación que temos e da importancia que lle damos. Por tanto, isto é, máis que unha tramitación, un verdadeiro encaixe de bolillos. E nunca mellor dito, tramitar PACs é un encaixe de bolillo. Además, nos diferencia outro dato fundamental que xa trasladábamos, e é que o 82% das PACs que tramitamos van ligadas a ecorreximen, é dicir, PACs que levan un complemento e que cando se tramitan fora da nosa organización a media pasa o 71% apenas no noso país. E se abrimos un período, é dicir, non só polo tema da simplificación, é certo que estamos xa discutindo o 28-34, o novo período PAC, non vamos a entrar no 28, non vai a dar tempo, hai discrepancias considerables, pero hai cuestións que para nós son ineludibles, que hai que tratar e trasladar e arranxar daqui a que entre en vigor o novo período PAC. O primeiro é o da burocracia, é dicir, isto non pode seguir así. E máxime cando somos conscientes de que ano a ano vamos a incrementar o número de solicitudes, fruto de que entidades financieras non van a dar e non van a poder asumir a tramitación e fruto de que os gandeiros e agricultores que quedan cada día son máis profesionais e están buscando entidades como unións agrarias que lle tramiten. E nese sentido vamos a incrementar sustancialmente o número de solicitudes nos próximos anos. Que nos preocupa da próxima PAC? Bueno, pois que realmente sexa o que vimos solicitando, debatindo, que os cartos vayan a onde teñen que ir, que son aqueles que viven e traballan no medio rural. E somos conscientes de que hai un tema que neste momento é difícil debatir, pero que temos que abrir, que é o tema das pensionistas. As pensións teñen que ser pensións dignas para poder vivir dignamente no rural, daquelas persoas que traballaron durante a súa vida laboral e que unha vez que cesan no traballo, pois lógicamente teñen que cobrar pensións que lle permitan vivir dignamente. E a PAC ten que ir para fijar población ao medio rural, para aproveitar e, sobre todo, para generar recursos, é dicir, para que as explotacións sean rentables. As axudas na PAC, e este mensaje os coitastes moitas veces de unións agrarias, non van dirixidas aos gandeiros e agricultores, van dirixidas aos consumidores para que podan adquirir produtos, alimentos de calidad a uns precios asequibles. E esa é a realidade. Para eso son as axudas da PAC, para que se cobren precios dignos, manter rentas e fijar población no medio rural. Evitar o despoblamiento e, sobre todo, evitar situacións como as que, por desgracia, nos tocou vivir neste último verano, o verano pasado, en provincias como Ourense, onde a superficie agraria útil cada vez disminuye máis e iso implica que
incendios de cuarta generación pues sigan avanzando y que se eleven por diante de 17.000 hectáreas. Solo se paran donde hay vida, donde hay población, donde hay rural. Y por lo tanto, este debate que abrimos, conseguimos un avance significativo, había un recorte potente que anunciaba a propia Comisión, hubo movilizacións, estuvimos en Bruselas, incrementaron o presuposto, é certo, pero nós o que queremos é que non só chegue o mesmo presuposto que estaban manexando en anos anteriores, sino que non se impoña o que países como Alemanha ou Países Baixos están poñendo en riba da mesa, que é unha reducción presupuestaria, sino que queremos que a filosofía que defende España, Francia e Italia de incremento de presupuesto sea algo fundamental para igualarnos en algo que es la política agraria y que sea realmente común. Por lo tanto, son as cuestións que queremos redefinir, o teito nas axudas e esa redistribución das axudas entre aqueles que viven e que fijan población no medio rural e sobre todo eso, que haxa un reparto igualitario. Con un número de líneas de axuda, das posibles, que son un montón delas, en torno a 30 líneas de axudas posibles que se poden solicitar con unha media por explotación de 5,13, ligeiramente superior á media de Galicia, igual que a media de superficie, que a media de superficie das nosas solicitudes está en 23,98 hectáreas frente a 17,06 do conxunto das solicitudes. Pero, ademais de poñer en valor o traballo realizado por esta entidade, por Unións Agrarias, queremos novamente facer fincapé na necesidade de modificación de cara a futuro de esta línea de axudas da PAC, que non podemos olvidar que o primeiro obxectivo da política agraria comunitaria é o medio ambiente, pero que isto nos está levando a un traballo absolutamente exagerado. Por dar unhas cifras. Galicia, como todos sabemos, ten unha estrutura da propiedade pois con moitas parcelas, con parcelas de pequena dimensión, o que nos leva, como decía, a un traballo absolutamente exagerado. A media de parcelas por explotación, para que nos damos conta das solicitudes que fixo Unións Agrarias, non conocemos a media de Galicia, pero das que fixo Unións Agrarias, e tendo o porcentaje que temos seguramente Galicia sea parecido, é de 70 parcelas por explotación, pero con solicitudes que superan as 1000 parcelas e con un número moi importante por encima de 100, casi 150 solicitudes que superan as 300 parcelas de explotación. Que pretendo decir con isto? Pretendo decir con isto que a todas estas parcelas que no conxunto de solicitudes de Unións Agrarias son 363.742, a todas estas parcelas hai que decir que se cultiva en elas e en moitos casos con doble cultivo, con un cultivo principal e con un cultivo secundario. Isto significa repasar unha por unha as 363.000 parcelas que os solicitantes, que son 5.000 solicitantes de Unións Agrarias, teñen como superficie agraria. Ademais disso, este ano, e como unha medida excepcional posta en marcha por FEGA, e este é o primeiro ano, aunque se viña nos últimos anos xa solicitando aquelas explotacións que incorporaban parcelas de máis de 1 hectárea, supuxo a introducción de aproximadamente 29.000 DNIs de titulares de parcelas, daquelas parcelas en régimen de arrendamento. 29.000 DNIs. Ademais de, tendo como temos a día de hoxe os medios técnicos necesarios para saber o que se fai casi en cada punto do territorio, de todos os territorios, ademais de eso, aportar 31.450 fotografías referenciadas, algunhas delas para justificar algúns cultivos e outras preventivas por si no futuro nos controles que establece a Xunta de Galicia dice o contrario ao que está en ese territorio, ademais de 1.769 alegacións aos usos que establece o SICPAC
da terra, é dicir, cambios nos usos da terra. Como vedes, son unhos datos que nos levan a pensar que isto é absolutamente necesario cambialo, porque o nivel de complexidade, o nivel de traballo que conleva estas solicitudes para un montante aproximado no conxunto das explotacións desas 5.000 solicitudes agrarias de uns 60 millóns de euros aproximadamente de axudas PAC que se están solicitando nestes momentos, e dado que temos medios técnicos a día de hoxe, con fotografías aéreas, satélites, etc., para un control riguroso e que a súa vez digamos que baixe un pouco as necesidades administrativas das explotacións e das entidades que nos dedicamos a isto, é necesario un cambio. E no ano 2028, seguramente con retraso, pero no ano 2028, que se celebrará un novo período de PAC, é absolutamente necesario modificar isto. Como datos añadidos sobre as solicitudes que fixo nos agrarias, bueno, o 81,4% das solicitudes levan acompañado algunha correximen, é dicir, algunha actividade que ten que ver ca mellora do medio ambiente, con prácticas medioambientales. Destas destaca sobre todo o pastoreo extensivo, con casi 2.700 solicitudes, ou a rotación de cultivos con especies mellorantes que aproximadamente 820. E destacar tamén que un deses ecorrexímenes, como vos decía, con prácticas mellorantes de cara ao medio ambiente, especificamente creado para a corrixa cantábrica, como é a sega sostible, estáse demostrando que foi mal planificado. No conxunto de Galicia, apenas das 21.000 solicitudes, 1.300 solicitudes, o que quere dicir que non é atractivo para as explotacións, e no caso de Unións Agrarias todavía menos, apenas 170 solicitudes. E destacar que o grueso da PAC en Galicia sigue estando sobre o sector gandeiro. Das 5.000 solicitudes feitas por Unións Agrarias, explotacións gandeiras 4.035, é dicir, o 78% das solicitudes de PAC que fai Unións Agrarias, e entendemos que a nivel de Galicia será parecido, o representan explotacións gandeiras, das cales 1.290 de leite, 2.525 de carne e 440 de ovino e caprino. E como anécdota xa para finalizar con este análisis da actividade de Unións, decir como se está percibindo o cambio do sector ganadeiro en Galicia, porque dentro destas 4.031 explotacións gandeiras destaca que en varias delas xa aparezcan algo máis de 1.000 cabezas de ganado, que poden ser vacas ou que poden ser ovellas ou cabras. É dicir, está producindo un cambio no sector ganadeiro en Galicia absolutamente impensable fai poucos anos. É verdade que seguimos tendo unha media de animales de explotación inferior ao conxunto de España, pero estáse producindo unha absoluta transformación. E xa para rematar, o ano 2028 está cercano, é máis que probable que se retrase o novo período de PAC, porque non se están cerrando acordos a nivel de países. Digamos que nestes momentos hai como dous grandes bloques a nivel europeo, un encabezado por Alemania e os Países Baixos e outro encabezado por España, Francia e Italia, con dúas visións distintas. De todos é coñecido, digamos que as críticas ao novo modelo do PAC, en canto que pretende atender ca mesma partida presupuestaria cuestións como defensa, como emigración, etc., o que significaría, de facto, unha reducción dos cartos da PAC.
ben a verdade que matizada nos últimos tempos. O certo é que desaparecería como tal, aunque podría estar englobado en un paquete moito máis amplio, desaparecía como tal unha liña de axudas moi importante para o conxunto das rexións europeas. Non me quero referir especificamente a Galicia, para o conxunto das rexións europeas, que sería o paquete chamado de desarrollo rural. É dicir, aquel paquete donde os territorios, as rexións, teñen máis capacidade de influencia sobre a que dirixilos, sobre as necesidades que existen neses territorios e a onde dirixilos. Por tanto, queremos manifestar aquí, primeiro, a necesidade, por suposto, de incrementar o presupuesto. Non podemos seguir atendendo as mesmas necesidades con menos presupuesto. Non podemos atender outras necesidades que foron surgindo no conxunto da Unión Europea, como é a defensa, moi especialmente nestes tempos, ou como é a migración co mesmo presupuesto. Segundo, a política agraria é absolutamente básica se queremos seguir dependendo o menos posible na alimentación do resto do mundo. Por tanto, tenemos que seguir fortalecendo o sector agrario. E terceiro, máis alá de que poidamos estar máis a favor ou menos en determinadas axudas que están establecidas neste momento, non olvidemos que nestes momentos teñen moita capacidade de decisión os Estados membros, e o que si é, decimos con toda claridade, que é absolutamente necesario manter as políticas de desarrollo rural, non só mantelas, sino implementadas, porque é unha fonte fundamental de manter a xente no territorio. Non só ligada á actividade especificamente agraria, agrícola ou gandeira, sino a pequena industria que ten un apoio importante a través destas vías no rural.